Ola, eu son Manuel, este é un vídeo tutorial de o que é a intelixencia artificial e de como creala con esta aplicación, que se chama Machine Learning for Kids. Bueno, primeiro vou empezar explicando que é un pouco isto de intelixencia artificial. Estou seguro de que a todos vos sona, pero casi ninguén sabe con exactitude o que é. Pois trátase exactamente da capacidade que ten unha máquina para aprender por ela mesma. Bueno, poderíase ser basicamente o intento das máquinas de imitar a intelixencia humana. Este, aínda que non o pareza, pois é posiblemente a tecnoloxía máis avanzada ao momento, e que está permitindo avanzar a moitos outros campos, como a medicina, a robótica, a informática e moitos máis. E tamén ten, bueno, aparte deso, ten outro uso moi importante, que é comercial para todas as empresas. Todas básicamente as usan en internet para a nosa publicidade personalizada, que bueno, xa sabemos que si buscamos pois algo no noso computador, pois despois seguramente nos aparece publicidade de cousas relacionadas. Pois eso pasa grazas a algoritmos creados con intelixencia artificial. Bueno, agora sí, vou pasar ao que é a aplicación. Chama Se Machine Learning for Kids, así é como se ve. Bueno, xa estou na miña conta. Agora, para explicar como funciona, vou a poñer un exemplo dunha aplicación que tiña eu feita. Trátase dunha aplicación que vai por imaxes e recoñece un residuo e é capaz de decir para que colector se debería de depositar. Bueno, cando entras ao Machine Learning for Kids, tes estos tres pasos, que son os tres pasos que hai que seguir para crear o teu modelo de intelixencia artificial. Vamos ir ao primeiro, que é entrenar. Aquí, pois, tes que poñer os diferentes grupos, neste caso, sería cada un dos colectores, con diferentes exemplos, para que a máquina os recoñeza e os asocie. Así, para despois, poder identificar calquera que sexa parecido. Bueno, evidentemente, cantos máis exemplos poñes e máis diversos sexan, pois mellor vai a funcionar a aplicación. Bueno, neste caso, podes ver, puxen 7 colectores con 10 exemplos cada un. Bueno, unha vez tes isto feito, hai que pasar ao seguinte paso, que sería onde a máquina realmente aprende. Este non tens que facer nada, simplemente darlle a entrenar o modelo, e aí xa estaría o que é o modelo da intelixencia artificial xa estaría feito. Bueno, tamén che pon aquí todos os grupos e exemplos que hai de cada un para que che sexa máis sencillo velo. E, bueno, unha vez que cando lle deas, cando che parece que está listo, podemos ir ao seguinte, que é simplemente, pois, coller o enlace do modelo para poder insertalo nunha aplicación, porque así solo non sirve de nada. Neste caso, eu fixe unha aplicación con un app inventor. Entón, habería que ir aquí e conseguir esta URL. E despois xa pasamos ao app inventor. Bueno, esta é a miña aplicación. E o que hai que facer para introducirla é coller ese enlace e poñelo un momento aquí. En extensión, import extension e URL. E así xa tes. E despois, así é como se crea a aplicación. Aquí están os bloques. Bueno, primeiro tens que permitir que tomar unha foto. Entón, ponselle isto, un botón, e que cando cliques o botón, chamará a cámara para que poida tomar foto. Isto, basicamente, que mentras non saques a foto, o colector se xa descoñecido. E despois, cando xa saques, é o modelo identifique o tipo de colector, pois xa porá. Pois isto é basicamente que unha vez que se tome a foto, chamas ao modelo de intelixencia artificial para que escanee a imaxe, por así dicilo, e identifique. Bueno, isto é simplemente para cando ten un error o modelo e non é capaz de identificalo, pero non é estritamente necesario. Este é o da intelixencia artificial en sí. Aquí está, cando o modelo, que se chama, bueno,
Machine Learning for Kids, Component 2 en este caso. Se ha confianza de que a foto pertence a un grupo é maior do 50%, pois evidentemente se é do grupo de envases que na etiqueta dan despoñía descoñecido que poña amarelo. É así con todos. Os 7, aquí están. E se é menor que 50, pois que nese texto poña non sei recoñecer esta imaxe. E que che permita volver á cámara. E hasta aquí estaría, pois, como se crea a aplicación. Un momento, aquí podemos ver diseño. Aquí é o botón para acceder á cámara. E aquí se ve onde te poñería a que colector pertence. Bueno, pois hasta aquí o meu tutorial. Grazas pola vosa atención.